Queridísimos mestres e mestras, prezados compañeiros e compañeiras, amados papás e mamás, hola mamá. Este ano, como ben sabedes, estamos a traballar no cole alrededor dun novo tema. Sí, este curso o tema escollido é o dos oficios tradicionais galegos. Lacoeiros, afiadores, zapateiros, albargueiros, zoqueiros, selleiros, serrachís, carpinteiros, pedreiros, canteiros, cesteiros, oleiros, mariñeiros, labregos, bandeiros, ferreiros, aguarneteiros, a lista sería interminable. E como temos que comenzar un festival, imos ir parando, sí. Imos principiar o festival polos máis pequerrechos do coro, os de cuarto de infantil. Escoitade ben a súa canción se queredes aprender o oficio de labregos. Con todos vos, a outra de latina. Un forte aplauso.